de fora. Sí, fai falta. E hai que habilitar máis aparcamentos. Tanto de fora como de fora. Fai falta. Aquí non son. Toda a parte. E lo que é máis grave, houve xente que comprou 4 plazas de garaxe e ningún piso no edificio. O piso no edificio do lado, o caco ali comprou unha. Iso tiña que unha plaza mínima.
Aquela da...